tal? Como estamos, señoras e señores? Son as 7 menos cuarto da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia. Como cada tarde estamos na Voltas co Prato. Sí, temos un Instagram maravilloso, @voltascoprato. Podedes nos seguir aí. Por qué? Porque temos un sorteo maravilloso. Sorteamos un libro do A Voltas co Prato. O libro máis cotizado de Galicia, sí. Porque hai poucos exemplares e véndense moi rápido. Así que, por favor, participade no sorteo porque o luns diremos quen é o gañador ou a gañadora. Pero, atención! Porque hoxe, señoras e señores, dende dous lugares ben diferentes de Galicia. Un ven de Silleda, a outra ven de Ribeira, pero afincada en Santiago de Compostela. Que pasen, por favor. Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Interior contra Costa, Costa contra Interior hoxe no A Voltas co Prato. Quen gañará? Costa. Todos sabemos que é mellor o Interior, porque Xulio vai ser somos de Interior. Non vai parar. É o único que nos falta, verdad? Falta-nos o mar. Ter o mar, para temos río. Sí. Así que, hecho así. Pero Vale. echa para arriba. É praia fluvial, sí. Bueno, como estás, Lu? Moi ben. Ben, sí, con ganas, ves con ganas. Sí. Antes estive comendo ali no local, Ti veche. Moi ben, Tratáchesme ben, Trateiche ben? Sí. Foi sin querer. Bueno, foi tu irmán, non ti. Foi tu irmán, ela non a vin. En plan, solo sacaba a cabeza. Está todo ben? Eu, sí, vale. E seguía ali, bum. É moita maneira de traballar, Xu. Sí, Como traballa esta muller. Uf, Que animalada, Casi igual que a min. Sí. Casi, no, en serio. Había dar Casi igual gusto. que a Xulio comprocho. Había dar gusto irche comer a ti. Verdad, sí. Bueno, que, queredes cociñar? Home. Parecemos, pois, señoras e señores, a ver que nos trae Almudena dun sitio de costa, de Mugardos. Ola, eu son Almudena Peño de Mugardos e encántame facer panadillas. É o meu prato favorito. Eu as fago sin gluten, de carne, fago tamén de bonito, pero as miñas favoritas son as de pavo. Carne picada de pavo, cebola, pimento verde, roxo, un pouco de orégano, allo, recheo todo, as pinto con ovo e listo, a papar. Quero pedir unha nova receta para toda a miña familia, algo diferente, algo xa que vengo calor, algo así refresquiño. Un saúdo ao meu sogro Bernardo, e desde aquí moito ánimo e sempre arriba, con moita actitude. Vamos aí. Estou facendo só un pulpo a mugardesa. Só un pulpo a mugardesa. Non nos mires, únete, tío, venga, va. Móvete, aí está. Sube ya a música aí. Xa pillei. Xa está. Bueno, Xa foi demasiado. Empanadilla, maravilla, é algo que, vamos, aquí se fixemos moitas veces, polo tanto o nivel está moi alto. Hai que intentar superalo. Xulio Mato? pois aí vou, a superalo. Vou facer unha empanadilla cunha masa moi sinxela e rechea de tortilla de pataca. Feita por ti. Con chourizo. Espera. Atención. Acaba de decir que va a facer eso. Paramos as rotativas. Señoras e señores, Xulio Mato Sí? acaba de decir que vai facer unha empanadilla Sí? Hasta aí vas ben? con recheo de... Tortilla de pataca con chourizo. Aí tedes. Equiliguá. O importante para facelo, aí tedes pataca, cebola, chourizo e faltan os ovos, nada máis. E allo. E allo. Ostras, é iso, como se fai eso? O sea, como vai? Pois xa verás. Vale. No me cago, hai que quedarse hasta o final. Vaya, pois quedamos hasta o final. Lucía vai no ter difícil, porque a ver como sorprende a Almudena. Pois, como veño da costa, pois na facer de polvo e queijo San Simón. Buah, genial, clamacho. Dixo que quería... Dixo que quería sorprenderse e bota ya unha de Mugardos pulpo. Moi bien. Vale a sorprender. Eu creo que sí, Entón vai levar polvo, queixo... Cebola e allo porro, pimentón. Bueno, É unha masa con moita sustancia. A ver, leva bo material porque leva polvo e queixo. Pero por sorprender a unha de Mugardos... É casi mar e montaña, porque na masa ímola facer con manteiga cocida de porco. Con manteca. Sí. Ostras. A ver que é o que sae de aí. Bueno, pois, señoras e señores, cociñamos empanadillas, que son unha maravilla. No Voltas co Prato marchamos, por sorte, con Lucía Vázquez. Veña, vamos alá. A ver, Lucía, contanos, como vai ser a túa masa de empanadilla con manteiga cocida de polvo, con manteca? Que aquí temos. O primeiro que vamos a facer é darlle un poquinho de calor, porque está moi sólida e queremos que este un poquinho máis vale. líquida, vale? Un poquinho máis blandiña. É unha masa moi sinxela. Mira, mentras eso
se ablanda un pouquiño, imos botar a E a pochar. manteiga cocida esa, que lle dá a masa da empanada? Home, dalle o sabor que non lle dá o aceite de girasol, obviamente. E o colesterol tamén que lle faltaba. Bueno, pero o colesterol... Ai, colesterol do bo. Xa. Do bo. Vale. Son caseiros, vamos por supoñer que o Non hai que colesterol... comer 20 Claro, o tampouco. colesterol é do bo, vale. Para a xente da casa. Claro, Todo sanísimo, sanísimo. sanísimo. Moi ben. Entón, botamos aí allo porro e cebola e un alliño, mira. Vale. Lima. Ímolo deixar pochar ben e despois incorporamos un poquinho de tomate. Gústame o tema do allo porro, aí na tixola, se? Porque dalle un puntiño moi rico Dalle un allo aquel, porro. A mí, unha historia. Un aquel, sí. Un que se llevo, sabes? Un que se llevo. Tienes Sí, cuá. desdes que están... Que sabes ti, ¿Verdad? efectivamente. Sí, non sei nada, pero sei que vai estar ben, eso seguro. Moi ben, gústame. Por certo, a xente da casa xa sabe que nos ten que chamar ao 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato, ese é o que tedes que chamar. Para que? Diredes vos, pois bueno, para dicir por qué. Por qué? Por qué? Por que ven unha de Mugardos e dades pulpo? Por qué? Que? Que se vos pasou pola cabeza? Pois hai que preguntar a Lucía, así que Por chamade, qué? preguntade e Por qué? recordade que como sempre repartimos 50 euros dunha vez E 50 de outra. na televisión da manteca. Das empanadillas Da maravilla. empanadilla. Da empanadilla maravilla, moi ben. Ai, moi ben. cañotas. Vale, veña. Vamos a facer a masa. Vale. Masa moi sinxela. Isto é viño blanco. Creo que pusemos 110 gramos. Podes reñirme se me equivoco. No, ben. O sea, vas ben. 110. O mesma eres Xul. cantidade, 110, Vale. da manteiga. 110 de viño branco e 110 de manteiga. E creo que lle vas botar 350 de farina. Voulle botar, e aí sí que che vou dicir, sabes como sempre, 350 é orientativo. Claro, porque que che pida. Que pasa coas masas? É o que che pida. Vale. Perfecto. Hola. Entón, imos incorporando. Ostras. Sabes que agora que estamos estes días estrenando o chirimbolo, o chismo chollo, Que chirimbolo? o chirimbolo, joder. Cacharro. O cacharro. Ah, o cacharro. Non sabes o cacharro? O consello. O cacharro. O cacharro, Para o nós é o chollo. cacharro. O chisme. O chisme. O chollo. couso. O couso. Queres O pedilo? aquel. O aquel, queres pedilo? Tens que Veña. berrarlle aí á cámara. Ponme o cacharro. Como cacharro. Aí está. Super consello de Lucía Vázquez. Superconsello. Dalle. Dalle máis manteiga e menos girasol. Por qué? Porque a manteiga que lle fai, a manteiga de porco. Que está máis bo. Vale, simplemente o consello é que... Moi ben. Manteiga cocida de porco e menos aceite, non? E menos aceite. Vale, perfecto. Ese é o super consello de hoxe de Lucía. Moi ben. E tamén, mira, tamén pode valer, se remexes coa culler, non manchas a man. Ese Aí ese agora, tamén é un super consello. Tamén é un super consello. É un super consello. Ti como non faz moitas masas, No, a e verdade que agora, no. cando xa está, ves? Mira, xa podemos coller coa man. Vale. Olé. Mira que ben está quedando, Olé. sabes? Buah, non parece que leve manteiga cocida de porco, Parece Non unha sei. masa normal. E biches que rápida, non se tarda nada. E canto ten que repousar? Porque entendo que despois tela que deixar... Sí, ideal é que repouse unha oriña está ben. Que pasa? Non temos? Non tes máis, hoxe? Ao mellor, depende, Meñao, fai un esforzo. depende como te portes. Non seas vago, que hoxe non plantaches ningún. Ninguna maceira, Ninguna para vou mañá. maceira. Veña, vamos con Xulio Mato, deixámosle aí con manteiga, imos come de silleda. Ai. Esta é de cando ti salías de festa, digo salías, pois xa non sales, non? Non salgo, Xa eres unha porque persoa ahora que tengo que quedar en casa. recatada, non? Claro, Sí, ahora sí. é o turno da rapaza. Serio e tal. Sí. Bueno, aí estamos vendo o recheo de don Xulio Mato, que son patacas de momento. Patacas, chourizo. cebola, Ah, dente cebola de tamén. allo, medio kilo de patacas, media cebola e un dente de allo. Tamén é unha pena que E un chourizo. é unha pena que non fajas xa a tortilla directamente con eso. Pero vou facer como se fora a facer a tortilla, xa verás, é que é unha fantasía este Que animalada, prato. Nah. Na que? E como vai quedar de callao o recheo? De callao vai quedar máis callao que a ti, que non hai maneira. No, vamos a intentar que quede crocante por fora a empanadilla e moi jugosa por dentro
Pero, a tortilla. Pero quero dicir, non vai quedar como a de Betanzos. No. Vale. Vai quedar melosiña. Ostras. Como gusta a mí. Ese é o meu punto, A mí tamén. Ves? Sí. Temos sempre un punto de encontro, Xulio máis eu. Vamos a ferver auga, vale? 150 mililitros de auga. Vale. Fíxeme gracia, vamos ferver a auga, vale? Atención, vou facer a masa. Super consello, vamos ferver a auga. Super consello, para facer unha masa escaldada hai que ferver a auga. Vale. Ese non é un super consello. Despois teño un super consello. Vale. Vale, mira. 300 gramos de fariña. Vale. Os teus son de verdad, non son como o que che Os gramos son de verdad, non. Vale. Vou dar o que eu diga, non o que me pida ela. Vale, perfecto. Botámoslle sal, un poquinho de sal. Pregunta, eso por qué? O que, o sal? No, porque, por exemplo, ela fai a masa botándolle fariña que lle pida. Bueno, neste caso esta é unha masa que vai así. Entón está, hai millóns de masa, esta vai medir. ao milímetro. Non quero que se me evapore auga que me falla o milímetro. Vale, pues dalle. Vale, mira. 30 gramos de aceite de oliva. Vale. E 150 mitad de proporción de auga fervendo que de fariña. Eso é. Entón agora facemos aí un huequiño e botamos de auga fervendo. Vale, entón van 300 de fariña e 150 de auga fervendo. Eso é. Hai que ter tino que non se evapore auga. Claro, se non se evapora, reducimos a cantidad de auga. Correcto. Pasa aquí. Vale, vai ben. Vamos chamar a nosa convidada de hoxe, recibímoslo con un fortísimo aplauso. Ben de Mugardos, ela é Almudena, un aplauso para ela. Hola, Almudena. Arrímate aquí, por favor, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Moi ben. Saliste lanzadísima, O sea, se leu con estilo, con clase, con elegancia e, ademais, comendo o seu platón. Como debe ser. Vale. Que eu estaba mirando aquí as cousas. Para. Eu namoreime dunha pulpeira. Non serás pulpeira? Home. En serio? Pero que dis, claro. Es pulpeira? O mellor. En serio? Sí. Bueno, vale. Entón, aquí temos un problema. Porque ti pedías novidade e Xulio sí que se trae unha novidade. Xulio, conte, arrímate, Xulio. Mira, vouche facer unhas empanadillas recheas deso que ves aí. Esa é a base dunha tortilla de pataca con chourizo. Vamos a botar os ovos, vamos a botar a pataca, o chourizo, un poquinho de cebola e allo. E vamos a facer todo para facer unha tortilla de pataca sin facela. E a empanadilla vai rechea deso. Que conste que, o sea, o titular é moi bo. Home. Porque é unha empanadilla de tortilla. A tapa, con claro. chourizo. A tapa por excelencia da tortilla. Sí, claro. Ou unha delas, va. E a outra tapa por excelencia son as empanadillas. Pois vamos a fusionar esas dúas fantasías nunha fantasía sola. Cociña fusión hoxe no programa. Hoxe, Estamos na volta comprada. Bueno, eu non son a miña nai, Pero que che daría voto xa. Escoita, ti algún vez dirás isto? O sea, o de facer unha empanadilla de tortilla? No. Moi ben, hai que patentar o concepto, Xulio. Claro. Xulio. Como podemos chamar? Fastidiado, porque tortilla e empanadilla acaban igual. Sí. Entonces, está fastidiado. Sí, mira que rápido se fai a masa mentras pensas o concepto, Estame dicindo torpanadilla. Torpanadilla. Ou torpanilla. Torpanilla, mira, xa estaría. E ahora Non está temos que mal. deixala repousar media oriña, sobre todo, porque podedela tocar, tocade, porque está quente, porque a auga ferve. Vale. Vale, entón, sobre todo que enfríe un pouquiño para traballarla mellor, e que desarrolle un pouco o glúteo. Pois esta é a proposta de Xulio Mato, que sí que é sorprendente, non, Almudena? Cando menos. Sí, bueno, yo non lo veo tan sorprendente. Non. Podes dicilo mirando a cámara con cara de cabreada. Sí, isto é unha cousa típica que che debe de sobrar pola casa, un chourizo que tes aí que che sobrou, unhas poucas patacas, é unha inventada que acabas de facer en 5 minutos. Bueno, un aplauso para Almudena, que sabe como darlle a Xulio Mato. Moi ben. Bueno, tens que probala, Sí, pero... No. Recolle os cachos da tua vida. Recolle os coitelos, manos. Innovación pouca, Vamos con Lucía. Pues ahora Veña, te lo Lucía. pulpo. No. Sí, veña. Pero ahora espera. Porque si pedía innovación, Lucía traelle polvo a unha de Mugardos. Moi ben, veña, San Lucía. Simón. Sí. Sí. É unha combinación clásica. Eu os fago de outra maneira. Falo de outra... Claro. Sí. O polvo falaba mugardesa, ou? Sí, pero xa é moi típico. Sí, non? Vale. Non sei, a ver que che trae ela. Contalle. Bueno, que che parece así, a bote pronto? A que lle preguntas? Bueno, Regular. sí. Moi normales, non? Eu creo que eres a mellor invitado dos 700 e pico programas, Sí, porque eres pura. Había que traballar o máis, Verdad, é que... Aí está, despois falan de min, pero eles hoxe están vagos. Pero que se temos Eche media hora. podía decir novas cousas, Pero mira, está collendo bo aspecto. Sí. E a miña masa é máis original. Perdona? Porque contalle que leva a tua masa.
Estás perdonado. Pimentón dulce. No, dille que leva Un poquinho de picante e un poquinho de dulce. A masa leva manteiga cocida de porco, viño blanco e fariña e sal. Moi ben. Almudena, neste momento é cando eu lle pregunto ás invitadas cal lle parece mellor, entón non che vou preguntar. O mellor prefire parar nunha panadería de Camiño a Correcto, entón, salindo do plató á esquerda hai unha panadería. Así que vouche pedir que vayas á zona de sufridos e despois chamamos. Vale. Vamos a dar un aplauso a esta muller, por favor. Un aplauso para a Almudena. Bueno, señoras e señores, cociñar empanadilla é sempre motivo de felicidade, pero facelas cun recheo de tortilla de pataca e polvo é outro nivel? Bueno, hoxe ademais as masas son caseiras e as dúas fanse nun tempo récord, deixando aparte os tempos de repouso, claro, que sempre precisan estas masas. Como xa vos contamos outras veces, as empanadillas son universais, do Xapón a Argentina e da India a Portugal. Todos teñen as súas propias receitas. E sí, xa sabemos que se poden mercar feitas, pero non callades nesa tentación, ó. Ben vedes que son o arranxo perfecto para aproveitar as sobras que teñamos pola neveira, na lata ou congelador, o que sexa. E nada é comparable a unhas empanadillas caseiras. Que vos recomendamos hoxe? Que provedes estas dúas espectaculares receitas. Xulio ou Lucía, polvo ou tortilla? Poucas veces tivo a cousa así de complicada, Veremos que é o que pasa. Por certo, lembrade que no Instagram, en @voltascoprato, temos un sorteo activo, vale? Sorteamos un libro da Voltas co Prato, así que, por favor, participade. E se queredes decir algo acerca das empanadillas de hoxe, aí estamos tamén. Xulio Mato. Xa dixo todo a Almudena. De repente eu viña así un pouco canso, apagado, triste. Viñéchete arriba, Pero a Almudena revitalizoume. Menudo repaso, Revitalizoume, sí. Madre mía. Bueno, pero ten que ser así. Ten que ser así, ten que ser un espírito crítico, senón non sirve. Además, é máis divertido así. Sí, é genial, para mí é maravilloso. Sí. Eu non teño medo, No. Pareceme que é unha pasada de... O chourizo foi non comprar, profeso, non tiña na casa. Pero, o sea, o chourizo é do bo, é de carnicería. É buenísimo. Mira, a pataca xa vai empezando a pochar, ves? Se empeza a desfacer, vamos deixar que se desfaga un poquinho máis. Vale. E mentras vamos ir estirando a masa. Mira, a masa, esta xa repousou. 4 boliñas. Esta xa repousou. Mira, toca. Como está, Sí, un poquinho máis dura. Máis fitness. Esta é a que tiñamos, que sigue estando aínda é máis blandinha. Esta xa metemos 10 ou 15 minutos na neveira. Xa che vale. Aforramos 15 minutos de repouso, vale? Entón, vamos a poñer un pouquinho de fariña e vamos a empezar a estirar. O ideal é estirala o máis finiña posible, vale? Está guai, porque para non ser original é fácil. Claro. Non é unha receita moi original, pero é fácil, polo menos. Sí, home, sí, é moi rica, xa verás. Vamos a facer unha empanadilla grande, Vale, Maxi empanadilla, moi ben. Maxi empanadilla de ración. E que leva de recheo a túa empanadilla? Tortilla de pataca e chourizo. Pero podelo dicir con un pouco máis de emoción, vamos. Tortilla de pataca e chourizo. Aí está, 664-48-349. Chamade ao Voltas co Prato, por qué? Porque repartimos 50 euros. Unha empanadilla xigante que está rechea de... Tortilla de pataca e chourizo. Sí, tortilla de pataca e chourizo. O nunca visto na televisión. O nunca visto, Oxe, polo menos. Oxe. Bueno, ben finiña, vale? Mira, que finiña está, que está... Baixamos as revolucións, que está casi transparente, vale? Ainda podemos estirar un poquinho máis. Está casi transparente. Está casi transparente, mira, se ve o aceiro debaixo, non ve o aceiro. Lonchas de xamón son, Sí, bueno, depende que xa corte, depende. É verdade. Vamos a repartir cartillos, imos amigo. Mar, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Bien, con mucho calor. No, xa. Bueno, aquí. Hoxe non decían que iba a chover. Sí. Falle caso. Non marques nada, Xa estar falando con nós. Ya. Está chamándome a Meteo Galicia. Correcto. Pero escoita, aí fai moita calor, porque aquí fai moitísima calor e dicían que iba a chover hoxe. Xa. Aquí fai moita calor. Ves? Debe estar Samil cheo de portugueses, Sí. No, en serio, É de xente de Ourense, que tamén vai moito. Sí. É verdade, sí. Tamén vi un cruceiro que estaba todo cheo de cruceiristas. É un cruceiro, ves? Claro. Que non marques, Mar. Non marques a ninguén. Está chamando o cruceiro. Están chamando de cruceiro. Bueno, Mar, veña. Por 50 euriños dime de que están recheas empanadillas tan originais de Xulio Mato. De tortilla de pataca e chourizo. Moi ben, un aplauso para Mar que dá por 50 euros. Moi ben, Mar. Pois, Mar, moitísimas grazas por chamar.
Muchas gracias. No, no, sí, claro. Está sumando 50 euros a la conta. Está metiendo número de conta, a ver si lle entraron, Sí, sí, eh? Bueno, Mar, un bico grande, gracias por chamar. Chao, chao. Un beso. Chao, chao, hasta logo, chao. E ahora ti. De verdade. Xulio, como vexo que o teu é facer masas, estirar masas, vou marchar con Lucía, vale? Moi ben. Cando saques o recheo da tortilla de chourizo, avisa. Sí, nada, Veña. 2 minutiños. Me iban a meter en la cárcel, ay, por una empanadita. Mira, mira. Qué La feliz verdad que estaba estás. rica, que la masa estaba dura, es que no estaba bien. Lucía é unha profesional, como podes ver. Lucía está facendo perfectamente circulares as súas empanadillas. Ou intentando, polo menos. Intentando, polo menos. Sí. Pero bueno, bastante ben. Podía ser peor, ¿no? Sí. Ole, que guai. Mira, que che parece? A masa quedou guai, Pero eh? tú é máis gorda que a de Xulio, non? A masa. Bastante máis. Sí, ti crees? Home, Bueno, non de creo. pizas. Acabo de ver a de Xulio. Hai estilos. A Ahora ver. facemos así un pouquiño, como se fora unha pizza. Eso é para que se note que son caseiras, ó. E que son caseiras. Sí, pues as non miñas teñen que son ser, de formas. claro. Sí. O sea, valo encher No, xa, trae non? isto para aquí. Ai, Dios. Vamos ver. O recheo ten un aspecto maravilloso, eh? Allo porro, cebola, polvo, que levaba un alliño, ou é cousa Un miña? Sí, alliño, levaba un alliño, Pemento doce, doce, un pouco de picante. Correcto, sal. Uf, é que isto... Vamos ver, Vamos ver, señoras e señores. vamos ver. Ai, pois sí que... Quer decir, a masa sí que... Non sei se é que pretendías facela así ou non, parece que é gordiña, eh? Sí, Non? bueno. Bueno, Isto eu creo que vai quedar ben así. e varlle botar queixo. Porque agora, para pechalas... Claro, ahora hai que botarlle o queixo. Para pechala, o mellor paseime, eh? Sí, Mima. Qué Vaya animalada, empanadilla. Sí, eso sí que é unha animalada empanadilla, eh? Ah, vale, sí que Con che dúas entendo. THs. Claro, que oír gordiñas permíteme agora... Estirar. Como eu xa son, vou ser sincera, xa sei que son un pouco zoufas. Ajá, Entón, Sí. como sei que vou ter que forzar agora, sí. pois mira, Ole. así, non nos queremos perfectas, porque a perfección é aburrida. Correcto. Pero escoita unha cousa. Vale, Cañota, se vou sacar a pataca, eh? Non, non nos vou pintar. Estame chamando Xulio Mato pola pataca, vale? Vale. Por favor, empeza a fritiles que quero velo, vale? Vale. Veña, vamos con don Xulio. Bueno, ahora sí que ven, tens que traer o cacharro. Ah, atención, que a Xulio puxo o nome do cacharro, eh? É o cacharro. O cacharro, o chismo chollo, o chirimbolo. Bueno, mira, moi importante. Espera, no, temos que pedir. Perdón. Espera. Señoras, señores, Xulio Mato xe trae un super consello. Xulio? Digo xa. Sí, Vale, mira, para que quede máis meloso o almohado da tortilla, aí. que non sexan todo ovos. Vamos a misturar ovos con xemas. E as Cantos claras- ovos? Neste caso teño 3 ovos e 2 xemas a maiores, vale? O sea, tes cinco xemas 5 xemas e 3 e tres claras. Eso é. Matemáticas ben. Ben. Hasta o 5 ben. Vale, A partir de aí. perfecto. E agora que facemos é E coas claras que sobran, perdón. Pois merengue. Merengue. Vale. Facemos unha sobremesa ou unha tortilla de claras que tamén hai a quen lle gusta. É verdad, é certo, é certo. Vale. Neste caso non nas vamos a usar. Mira, Ai, quedan ben aí. feitiñas patacas, eh? Home, están Moi ben moi feitinas, están blandiñas, eh? Eu vou partir unha lanza ao teu favor. Sí. Porque a Almudena dixo que non era moita innovación, pero No, a Almudena, eu nunca o vin a eso. Almudena dome unha caña parecía a ti. Madre mía. Pois eu hoxe vou ser o bo contigo. Bueno, non me fío de ti. Para que polo menos en Instagram non me digan que te odio, sabes? Que ás veces dimo Porque é verdad. Mira, mesturamos ben, rompemos un poquinho a pataca ca varilla para que nos quede así unha pasta de ovo, chourizo. O sea, co que estás aí arrachando toda a pataca, non? Claro, hai que rompela un pouquiño para que nos espese un pouco. Porque, sobre todo, ademais, a pataca, como che saiu un pouco crocante, ahora aí xa... Ablanda, e non? como está quente, empeza a subir a temperatura do ovo e non lo fai máis meloso. Como sabe, eh? Verdad? Claro, mira, vamos a empezar a encher. Como aprendemos con don Xulio Mato? Nas tardes da galega, no voltas co prato, eh? Que alegría tes. Mira, Verdad. vamos a encher a primeira. Oh, É boa, eh? Esta sí que é de ración, eh? mira, este é grande, eh? Mira, vamos a meter encher dentro. Mira, esta se tes rapaces na casa, unha por nenos. Se tes adultos, unha e media. Pero, claro, eso si tes nenos unha xa comen. Claro, con isto come un neno xa adolescente, eh?
A tixola Sí, está prendida. Pero queres que lle dé máis caña? No, deixa vale. así. Mira, aplastamos un pouco e agora vamos a empezar a doblar. Ti non lle faz co garfo como fai ela, No, ti vamos a faz doblar así. dobleces, Vamos a non? doblar así, que esta é finiña. Esta é finiña. Esta é finiña queda... Xa verás que rica queda. E teño Ahora vamos a ver se la hemos levantado de aquí, que vai ser unha risa. Outra pregunta. Vale a pintar? No. Tampouco? Se fora ao forno, sí, pero esta vai a tixola. A ver, vámoslo ver. Vamos. Esperemos que non salte, No, non salta. A ver. Aí vai. Olé. Moi Tiene que ben, estar un poquinho máis quente o aceite, pero... Ostras, ocupa media tixola, E agora vamos a ocupar outra media con outra. Ocupa media tixola, moi ben, moi ben. Vale, pois deixamos a Xulio Mato facendo a segunda empanadilla, fixadevos que brazo, que cara, que pelo, que todo. Que animal da cociña. Mira que... Boa. Que petardo, Vamos con Lucía. Veña. Porque se o di Lucía, hombre, se o di Lucía non é tontería, xa o sabedes. Queimáronse, che. Cala, xa sabía que ibas a decir eso. É verdad, queimouse unha. Dúas. Bueno, esa está ben. A ver. Sí. Non lle dé a volta, Lucía, que se queiman máis. Que non, déxame a min. Algo de drama aquí pasou, E non pasou nada. No, esa está ben, ves? Aquí. Esa é que lle tens que poñer al momento. Vale, acórdate de poñerlles. Non lle poñes a queimar. Ahora, ademais, despois... Queimouse unha, é verdad. Despois, ademais, nas fotos, poñemos o lado que non está queimado e queda ben. Bueno, Vale. claro. Claro. Pensas que non pensaba facelo xa. Vale. Veña, vou falar con Almudena, vou falar co público do Voltas co Prato. Imos hacia Mugardos. Vamos para lá. Veña. Me van a meter en la cárcel. Almudena. Ay, por Muy una bien, Que tal, como estás? Moi ben. La verdad que Podo estaba dicir algo? rica. Sí, pode, só. Ui, espera, que está a cámara aquí, si estamos todos centrados, si, enfocade ben, Venga. A ver, Va. eu podo dicir que cociño mellor que el. Porque hai que aprender a escurrir a pataca, É moito aceite, non. De esa empanada comen 3. Eso non é empanadilla, esa é a tortilla inteira. Eu vou dicir unha cousa. Aquí, ti sabes que cando chega a certa edad, a xente faise moi rosmón. Plan, cando chega a certa edad, sabes? xa Os xubilados, as xubiladas, tal, non sei que. Mira, estás vendo aí as dúas receitas. Pero neste programa pasa unha cousa curiosa. Ás veces veñen xubiladas e xubilados que son bastante rosmós. Pero creo que neste caso, a ti é xuventud. Ves? Eu creo que vas ao revés. Viches? Rosmas canto máis non ves. Ves? Non? Gústame. Aprendín, Tes algo bo que dicir? Sí, a ver. Sí, a ver. A ver, non sei, a ver. Teño que probalo. Que tes bo que dicir? Vou non probar. Claro. Voulle preguntar ao resto do público. A ver, vou vos pedir que levantede a mão, vale, se vos gusta máis unha ou outra receita. Entón, a xente que pense que a empanadilla de tortilla de Xulio Mato vai estar máis rica, que levanta a mão. Mira aí. Carai, Moita xente aquí que a tortilla con chourizo, ali dúas rectificaron, Hubo dúas aí na esquina que rectificaron, Que primeiro pensaban que sí, pero non. E agora quen pensa, sendo de Mugardos, quen pensa que a empanadilla de polvo con queixo vai estar máis boa? Que levanta a mão. Aquí dá igual. Aquí... Mira, dese lado aí. Bueno, pois, Almudena. Son de Ares, ali na esquina, son de Ares. Non te pares. Son de Ares, non te pares. Vale. Non me pejedes. Vamos con Lucía, veña, levántate, Veña, vamos me vas alá. sorprender. Vamos a dar un aplauso a Almudena, que la vende Mugardos. Con Xulio, aquí. Con Xulio. Se tenes con ela, a mí te dame un minutiño para Antes sacarla. tes Por eso, con Lucía. un minutillo que se faga ben. Echo de un truco. Perdón, Perdón. Echo de un truco. Con queso crema, moi ben tamén. Con queso Que crema. estás lle dando... E fariña de arroz. Espera, estás lle dando un Sin super gluten. consello. Sí. Vale, pois espera. É que lle está dando un super consello, entonces, evidentemente, Pois a mí aínda que que sexa crema invitada... gústame. Espera. Vémola pasar por aquí. Lucía, por favor, aínda que sexa invitada, temos que pedir o chirimbolo, non? Queres o chirimbolo? Chiribolo, claro. Sí, poñemos o chirimbolo. Super consello de Almudena. Ahora, podes yo dicir. Pois eu lle diría que as empanadas, para que co queixo despois non quede moi secas, eu lle botaría queixo crema. E as faría con fariña de arroz ou de garbanzo. O sea, que Para genial, ser non? máis ligeiro, sí. O sea, que ela é genial. E sin gluten. Como as Es en gluten. Vale. Pois nada. Vamos ter que
Que probar a outra receita. Sí. Que trae a cociñar, a probar. Pero eso non é problema, Xulio, porque será por receitas Xulio, ti aquí. estás ou non? Estou. A ver, vamos ver a de Veña. Xulio. Vamos ver a de Xulio. Mira, vamos a ver. A ver. Bueno, crocante A ver está. eso, a ver eso, a ver Vamos eso, a ver cómo eso. está por dentro, Oh. mira, cremosiña. Cuidado, Está como me gusta a mí a tortilla. Almudena, bo aspecto ten, Esta tortilla así. Parece tortilla de Betanzos. Bueno, un poquinho menos, líquida. Vamos Bueno, a tú proba, a ver dar, si te vamos a gusta. dar un aplauso aos dous cociñeros da Volta Escoprato porque son uns cracks. Son moi bons, Vamos para lá, veña, vamos a probar. Vamos a probar. Almudena, agora sí, tens que ir probando, vale? Porque nos queda un minuto de programa. Veña. E agora xa non podes decir nada máis malo. Vale. Vale? Non Bueno, podes. se non lle gusta, sí. Veña, mientras tanto, por 50 euriños, que tres ingredientes ou cales destes ingredientes leva a masa de Lucía? Dime tres ingredientes que leva a túa masa. Viño, manteiga de porco e fariña. Viño, manteiga de porco e fariña. 664-4834-19. Tres ingredientes que leva a masa de Lucía. Viño, manteiga de porco e fariña. Aí está. Chamade a Volta Escoprato, vale? 50 euros. Están chamando e imos a Pontevedra, a cidade do Lérez. Julia, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, cañotas. A ver, dime rápidamente tres ingredientes da masa de Lucía. Manteiga de porco cocida, viño e fariña. Moi ben, aí está. Un aplauso para Julia. Moi ben. Julia, Hola. ti que opinas das empanadillas? Pois mira, creo que están as dúas boísimas, pero os de Xulio encántame. Ves? Moitas gracias. Alguén que che quere ben. Bueno. Alguén que che quere ben. Bueno, Julia, moitas gracias por chamar un bico grande, vale? Gracias. Veña, hasta loguiño, chao, chao. Chao. Pois imos alá, Almudena, a dura de Mugardos. Medo dá, Fico bullo. Mira, vamos alá. Quen gaña o a Volta Escoprato o día de hoxe? Xulio. Don Xulio Mato, aí está, con súa empanadilla de tortilla, de Betanzos, onde sexa. Bueno, señores, nos marchamos, queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis recetas no Volta Escoprato da televisión das empanadillas. Chao. No le temo a la presión alta. Tomaste un Cuaidé. Porque el doctor también se muere. Con razón hay tan poquitos. Yo